Ola a todos, namasté, benvidos a nosa clase de yoga número 10. Hoxe imos dedicar a traballo de espalda, vale, máis enfocada a persoas que tedes dolores de espalda, da cargas, dolor muscular, bueno, molestias, dolores de espalda. E imos facer tamén un pouco de traballo abdominal, vale? É unha clase suave para todos. Vale, como hoxe é a última clase, solo recordarvos que tedes todas as clases anteriores, vale, para traballar nelas. Se os estades facendo, as clases van en evolución, vale, aprendemos a base de repeticións, están aí, volvede atrás, repetidas, as veces que faga falta entendedas, facedas que vos veñan mellor, vale, porque sempre, cada vez que a fagamos, sentiremos algo diferente, inda que sea a mesma clase, cada vez que a fagamos, indo sendo a mesma, sentiremos cousas diferentes, entenderemoslo de forma diferente, vale, non me enredo máis, preparámonos que empezamos. Vale, pois imos buscar unha postura cómoda. Acostumbrádevos a usar un cojín. Este non é o ideal porque é pequeno, se tendes un máis gordiño, vale, para poder que cada vez máis nos axude a abrir a pelvis e levar as rodillas un poquinho máis hacia o chan. ¿Sí? Vale, pois antes de empezar imos conectar ca respiración. Simplemente descansamos as mans pois onde podamos, nas rodillas, onde podamos. Pechamos os ollos. Inhalo, exhalo pola nariz. Escoito a miña respiración. E vou alongando. Esas respiracións. O inhalar enche os pulmóns de oxígeno. O que poda, o máximo que poda. E exhalo pola nariz tamén vacío o máximo posible os pulmóns. Inhalo, expando, exhalo, vacío. Imos a activar hoxe o Uddiyana Bandha, ¿sí? Que é un bandha, os bandhas son os cierres energéticos que hai en yoga, unhas pequenas contraccións internas. Nunca traballamos en ela, pero hoxe é un bo día. ¿Sí? Temos o Mula Bandha, que é o cierre do perineo, ¿sí? Cando aguantamos para facer pis, ¿sí? Ese músculo do perineo, cando pechamos aí, vale? Mula Bandha. Despois temos o Uddiyana Bandha, que é cando levamos o ombligo hacia atrás e hacia arriba, a columna e hacia arriba, como que se leva un pouco a caja torácica. E despois, Jalandhara Bandha, que é a do glotis, ¿sí? que se contrae levando a barbilla hacia o peito, pero non a imos usar. Entón, imos empezar polo Uddiyana Bandha, que é ombligo atrás e arriba, vale? Perdón, seguimos, inhalo, veña, levo o ombligo atrás e arriba, reteño aí se podo, e exhalo vacío pulmóns. Si, inhalo, levo aire aos pulmóns e levo o ombligo hacia atrás e hacia arriba, sentimos aquí que se leva un poquinho a caja torácica, intento reter aí, se podo me quedo aí, 4 respiracións, aguanto a respiración, solto todo, vacío pulmóns, desfago esa contracción, ¿sí? Veña, inhalo, encho os pulmóns, levo o ombligo hacia atrás e hacia arriba, reteño aí 4 respiracións, ou aguanto. E solto. ¿Sí? Veña, inhalo, profundo, encho os pulmóns de oxígeno, levo o ombligo hacia atrás e hacia arriba, e aguanto aí, aguanto a respiración, 4. Solto. Unha máis. Inhalo profundo. Encho os pulmóns, levo o ombligo hacia atrás e hacia arriba. Aguanto aí. E solto. Vale, imos activar agora o Mula Bandha, si, o cierre do perineo.
Si moitas veces se poden activar os dous, imos a traballarlos por separado, despois podedes practicar vos, con vosso tempo, imos a la banda, entón inhalo, encho os pulmóns e agora cerro como perineo, como se aguantar as ganas de facer pis, sí? E aguanto aí 4 respiracións, o sea, 4 non respiracións, aguanto aire. E solto. Veñemos outra vez, inhalo, aguanto aí as ganas de mexar, por decirlo de alguna maneira, 4, solto. Veña, inhalo profundo, cierro o perineo, pecho aí, aguanto a respiración, solto. Sí? Non sempre son fáciles de atopar, pero con moita paciencia e facendo unha outra vez encontrarémolos. De repente encontrámonos a primeira, está ben, imos outra vez. Inhalo profundo, veña, pecho aí o perineo, aguanto aí, reteño a respiración e solto. Moi ben, seguimos respirando máis natural. Se podemos, intentamos sempre manter, bueno, o ideal sería manter estos dous bandas activados, pero si podemos, activamos o ombligo, si levamos o ombligo lixeiramente hacia atrás e arriba. Para estes seguintes exercicios, ou cando nos acordamos ou sexamos conscientes dela, pois intentamos activalos. Algúns exercicios requerirán o máis, outros menos. Vale, busco unha respiración máis natural. Vou abrindo os ollos. E movo a cabeza dun lado ao outro. Ombros están abaixo, lonxe das orellas. Miro por encima do ombro. Vale, e agora deixo a barbilla caer hacia o peito. Ombros abaixo, espalda larga, balanceo despacio a cabeza un lado ao outro, levo a orella hacia un ombro e hacia outro ombro. Respiro natural, sigo inhalando e exhalando pola nariz. Vale, volvo, centro, largo, espalda. Inhalando agora imos abrir o peito, empujamos o peito hacia adiante. Si fago un pequeno arqueamento na espalda. Si? Exhalo, redondeo a espalda, contraio e empujo ben a espalda hacia atrás. Si? Eso, inhalo. Abro, exhalo, contraio, inhalo, abro o peito, adiante, abro o peito, levo os ombros lixeiramente hacia atrás, exhalo, contraio, ombligo atrás, redondeo a espalda, podo mirar hacia o chan, inhalo, abro, exhalo, contraio, non máis, exhalo. Vale, dende esta posición vamos facer uns círculos co torso, 5 círculos hacia un lado, círculo completo. 1, 2, veña, movilizo toda a espalda. 3, 4, 5. Vale, imos cambiar o cruce das pernas. Si, se non as temos cruzadas tampouco importa. Poñémolas onde estemos máis cómodos. Sí, pero se estiamos cruzadas nun sentido, cambiámoslo hacia outro, vale? Cambiamos tamén o sentido dos círculos. Ya vou adiante, lado, atrás, lado, diante, lado, atrás, lado, inhalo, diante, lado, atrás. Unha máis. Moi ben. Vale, subo as rodillas, estiro as pernas adiante, estiro os brazos arriba, inhalo, exhalo, vou elongando a espalda,
donde poda, donde poda, apoio as miñas mans, tobillos, pés, donde chegue. Non vou forzar demasiado todavía, se a rodilla está dobladas, está ben. O único me vou deixar caer donde este, e a cabeza tamén. Veña, vou respirar, inhalar, e levar o aire a esas partes da espalda que me molestan. Veña, levo o aire aí. Veña, manteño o ombligo dentro. Tento manter activado o udilla na banda. Pero non me preocupo demasiado. Agora mesmo só intento levar aire a esas partes que estén máis tensas da espalda, que me están molestando. Simplemente inhalo aí. Visualizo onde está esa parte que molesta. Levo aí o dolor, o aire. Me movo un pouco a cabeza. E subo redondo. Imos dar a volta para poñernos na posición do gato vaca. Mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis. Inhalando, levantamos a pelvis. Fago un mínimo arqueamento, abro o peito, miro adiante. Exhalo, pelvis adiante. Empujo cas mans no chan, estiro codos. Redondeo a espalda, miro o ombligo. Inhalo. Miro adiante. Exhalo. En esta contracción tamén podemos activar o mula banda, o cierre do perineo, que nos vai axudar a alongar un poquinho máis esta parte ao contraer. Esta parte inferior do abdomen. Inhalo. Inhalo, adiante. Exhalo, redondeo. Unha máis. Longo ben a espalda. Longo. Como se quisiera crear espacio aí entre as vértebras. Os ombros sempre lonxes das orellas. Inhalo aquí, manteño a pelvis onde está estable. Exhalando, miro, como se tivera unha cola. Miro hacia o cubo ou hacia o pé. Inhalo, alargo. Eso. Inhalo aquí, exhalo, miro. Inhalo, centro. Exhalo. Unha máis. Vale. Quedamos aquí. Imos separar un pouco as pernas hacia os lados. Xuntámolos hacia os bordes da estrella, xuntamos os dedos gordos dos pés. E agora imos a balasana, a postura do neno. Vale. Importante aquí, quero pegar o máximo posible os meus isquións, os talóns. Se agora teño que buscar a elongación máxima da miña columna, entón os brazos van o máximo posible hacia adiante, verdad? Entón os brazos se empujan hacia adiante e os meus isquións hacia atrás. Si, estou intentando buscar dúas forzas contrarias que elonguen o máximo posible a miña espalda. Entón é un estiramiento activo, porque eu estou levando os isquións hacia atrás e as mans ven hacia adiante, verdad? Veña, me quedo aí. Elongo o máximo posible. Respiro. Vale, vamos volvendo. Veña, manteño igual, as pernas un poquinho máis separadas que o ancho da miña pelvis. Si separo xa, se teño os dedos gordos pegados, separos. Manteño os pés en liña cas miñas rodillas. Mans debaixo dos ombros. Ao inhalar, levanto arriba un brazo, abro o peito, miro arriba. E volvo, exhalo. E cambio, inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Inhalo. Exhalo. Vale, inhalo. Abro, miro arriba. Ella tampouco me hundo aquí. Todo crece. Abro sempre, creo espacio entre todas as articulacións. Penso niso. Vou a descansar este ombro no chan. E me quedo aí. Levo aire ao ombro. Veña, inhalo a ese ombro, a esa escápula, a esa parte alta da espalda.
Veña, levo aire aí. E volvo. Inhalo, abro outro brazo, abro o peito, miro arriba. Exhalo. Descanso, hombros, descanso. A cabeza. Veña, levo aire ao ombro, escápula. Xa debemos notar un estiramento en toda esa zona da escápula, do ombro, vale. Volvemos. Veña, alineo. Outra vez traio as rodillas debaixo da pelvis. Poño os dedos dos pés no chan. Separo ben os dedos das mans. Hago un balanceo suave de diante a atrás. Porque imos a subir Adho Mukha Svanasana, can boca abaixo. Entón levo os isquións hacia os talóns. Teño os dedos das mans separadas, as yemas dos dedos activadas. Sí? Veña, empujo, vou despegando a pelvis. Non me preocupo para nada se están os talóns no chan ou non. Simplemente primeiro busco ese estiramento na espalda porque vou empujar cas miñas mans, verdad? Para levar esos brazos lonxe das orellas, esos ombros lonxe das... O sea, esas mans, perdón, lonxe das... Os brazos lonxe das muñecas. Ai, ombros lonxe das orellas. Veña, manteño o cuello relajado, a mirada hacia os pés. Veña, isquións hacia arriba. Vale. Veña, é como que empujo o meu abdomen hacia os muslos. ¿Sí? Dende esta posición, teño as rodillas dobladas, vou girar os meus talóns hacia un lado, os dous a vez, verdad? Intentar baixalos un poquinho. Inhalo arriba, exhalo por outro lado, inhalo, exhalo. Veña, intento, manteño a mesma separación, verdad? Levanto e vou, inhalo, exhalo, o ombligo está dentro, ¿sí? Eso. No campo, do boca abaixo, activamos o Uddiyana Bandha. O ombligo hacia atrás, hacia a columna e hacia arriba. Venga, exhalo. Sí, inhalo arriba. Exhalo. Vale, descansamos uns segundos. En Balasana. Separo os rodillas os bordes da esterilla, xunto de dos bordos dos pés e estiro os codos. Estiro os brazos. Se estou ben nesta postura, ¿sí? Intento sempre levar aquí os isquións hacia os talóns e elongar a espalda o máximo posible. Eso. Entrelazamos, poñemos a frente no chan, entrelazo as mans, empujo as mans hacia atrás e hacia arriba. Me quedo aí. Respiro. Movo os brazos un pouco hacia un lado e hacia outro, as mans, perdón. Os mans, os brazos. Vale, os deixo caer aos lados. Relajo completamente os brazos e os codos, palmas arriba. Respiro longo, espalda. Vale. Volvo. Outra vez. Mans debaixo dos ombros, rodillas debaixo da pelvis, dedos dos pés no chan. Veña, vou atrás arriba, activo yemas dos dedos, ¿sí? É unha das motivos porque activamos as yemas dos dedos é para non levar tampouco tanta carga na muñeca, distribuir o peso entre as mans, verdad? Entón a carga non vai a muñeca, en calquera caso, os brazos están lonxe das muñecas, non debería haber, pero se hai tamén, si temos estes dedos para distribuir ben ese peso e non se vai só hacia as muñecas. Se temos unha boa postura dos brazos, igualmente non deberíamos sentir moita carga das muñecas. Vale? Entón, imos outra vez. Adho Mukha Svanasana, can boca abaixo. Sí? Vale. Se quedamos agora, quizás os nosos talóns chegaron un pouquinho máis cerca do chan. Igual sí, igual non, non importa. Se non chegan, doblo as rodillas, busco ese estiramento constante na espalda. Sí? Veña, e agora desde aquí imos simplemente cambiar un pouquinho hacia un lado, así, sen que os talóns se me movan. Intento mantelos, inda que estén separados do chan, intento mantelos, pois na mesma posición, non se moven. E eu me vou hacia un lateral. Veña, miro por debaixo do brazo,
como por hacia o sobaco, pero hacia a parede, que estou vendo ao lado, sí. Observo que o cuello está relajado. Veña, me quedo aí. Respiro 5, 4, 3, umbigo dentro 2, 1. Vale, camiño hacia outro lado. Eso. Empujo ben cas mans. Veña, me quedo aí. Todo lo que necesite. Respiro 5, 4, 3, 2, 1. Camiño centro. Baixamos. Rodillas, separo os lados, xunto dedos gordos dos pés. Imos a Balasana. Estiro ben os brazos. Descanso. Veña isquións. Veña hacia os talóns, elongo os brazos, elongo a espalda o máximo posible. Respiro. Entrelazamos as mans atrás. Empujo atrás e arriba. Abro o peito. Estiro o pectoral. Deixo os brazos caer hacia os lados, palmas das mans hacia arriba. Movo un poquinho aquí os dedos das mans. Vale? Dende esta posición, imos a levantar un pouco a pelvis e levar o tope da nosa cabeza a coronilla. Sí, imos levantar a pelvis e levo a coronilla aí hacia o chan, ou ao chan, verdad? Separo as pernas, manteño as aliñadas, os pés aliñados cas nosas rodillas. Poño as mans onde me sinta cómoda, sí, hacia os lados, verdad? E agora que vou elevar a pelvis como hacia arriba, como hacia teito. Eso. Debería notar aquí un estiramiento lumbar. Hai unha pequena contracción tamén abdominal. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. Sí. Atrás e arriba. E aquí. Unha pequena contracción. Inhalo. Pelvis hacia os talóns. E alargo, como se alargar aquí, zona lumbar. Inhalo. Unha máis. Vale, abro as mans, os brazos hacia os lados. Vale? Manteño as mans alineadas ca miña pelvis, as mans cos ombros e as rodillas ca pelvis. Vale? Agora visualizamos a nosa caja torácica, costillas, sí? Imos a deixar caer, como que colga hacia abaixo, entre medio dos ombros hacia o chan. Entón as escápulas e os ombros van hacia atrás, as escápulas xuntan, sí? E o ombligo sempre o manteño dentro activado, sí? Vale, dende aquí empujo cas mans e agora vou estirando a parte alta da espalda, así o espacio entre as escápulas, exhalando. Inhalo, deixo caer caja torácica aquí entre os meus brazos, entre a parte interna, sí? Dos brazos. Exhalo, empujo, estiro parte de atrás, a parte de arriba da espalda, o espacio entre as escápulas. Inhalo, deixo caer, exhalo. Inhalo, exhalo. Unha máis, inhalo, exhalo. Movo un pouco a cabeza. Quedámonos en esta posición e dende aquí, sen que a pelvis se veña hacia adiante, camiño, outra vez camiño ben cas mans, veña o máximo posible hacia adiante, estiro o máximo posible hacia adiante, abdomen agarrado, veña a pelvis tamén empujando como sentido contrario, ombligo dentro, alargo o máximo posible, respiro aí.
moi ben, trágame atrás. Imos volver a este cambo que abaixo, imos chequear agora. Ponemos os dedos dos pés no chan. Vale, quitei os calcetins, quitades sempre os calcetins. Tenéis ao principio porque o sitio onde estou un pouco frío, costa coller calor nos pés, pero se non tendes demasiado frío, non estades en un sitio moi frío, sempre quitade os calcetins, porque senón resbalamos e non podemos agarrarnos ben no chan, e non poderemos chegar ben ás asanas. Si, sobre todo aquí o cambo caballo, pero a todos non sentimos realmente. Vale, entón volvemos aquí, chegamos ahora, empujo ben cos brazos atrás, veña, ombros tamén, lonche das orellas, mirada nos pés, checa a ver se os talóns chegaron agora un pouquinho máis hacia o chan, veña, ombligo dentro, arriba os isquións, as nalgas hacia o teito, checa igual baixar un pouquinho máis, non? Estou aí, móviles un pouco a cabeza dun lado ao outro, e levanto, baixamos. Vale, ímonos sentar para Pachimota na sana, así, postura da estiramento hacia diante, postura da pinza. Estiro ben as pernas, manteño a mesma distancia que a miña pelvis, entre eles. Sinto-me ben sentada nos isquións, arriba os brazos, inhalo, exhalo a larga, veño ombligo dentro. Quero crear espacio e no bajo vientre, ombligo dentro, arriba, atrás e arriba. Veña, se podo, agarro as plantas dos pés, e non agarro o que podo. ¿Sí? Agora vou abrir os codos hacia os lados, verdad? Veña, ombligo vai dentro. E vou baixando un poquinho máis. Elongo, sen doblar a espalda. ¿Sí? O codos hacia os lados. Veña, baixo que podo. Moito aquí, agarro aquí. ¿Sí? E axúdome a empujarme. Sigo respirando, sigo alongando, visualizo a columna. Larga, ombros abaixo, non hai forza nos ombros. Vale, se chego os pés, agarro. Senón donde este, deixo a cabeza caer agora. Sigo respirando aí. Miro adiante. Vale, e subo. Elongando a espalda. Moi ben. Valímonos poñer boca arriba. Sí, descanso. Relajo a espalda, relajo a zona lumbar, relajo os hombros. Brazos cerca do torso. Ben pegadiños, abro o peito, alargo parte atrás do cuello, talóns, cerca das nalgas, pés, rodillas, na mesma distancia que a pelvis. Espalda relajada completamente. Inhalo aquí, exhalando, vou despegando a pelvis arriba, despacio. Vértebra a vértebra, sen forzar. Eso. Veña, me quedo aí. Se me cargo moito para min, podo aguantarme aquí cas mans. Non hai forza. Veña, peso lixeiramente hacia a parte interna dos muslos. Apreto un poquinho os glúteos. Vale, se estou ben nesta posición, vou subir os brazos inhalando hacia as orellas, sen que suban os ombros. Veña, sinto como se moven os brazos, dende a articulación do ombro, verdad? Pero sen que suba o músculo. Sí, o espacio arredor do cuello non cambia porque suba os brazos. Inhalo atrás, exhalo. Inhalo atrás, exhalo. Vale, baixo despacio. Traigo as rodillas ao peito. Masajeo a zona lumbar, balanceando de lado a lado. Vale. Vou estirar as pernas
un pouco separadas, os brazos hacia arriba, un pouco separados das orellas, vale? Alargo aí, como a forma dunha estrella. Vou a levantar a miña perna, bueno, unha perna calquera, verdad, para cruzala, facendo unha pequena rotación hacia o lado, a perna estirada. Cuidado, sen molestias, suave, suave, vale? Entón, eu teño a perna esquerda cruzando sobre a dereita, así, indo hacia o lado dereito, e agora o meu brazo esquerdo vai empujar hacia a diagonal esquerda. E vou alongar aquí todo este lateral. E miro o meu lado esquerdo. Alargo dentro do brazo todo o lateral. Un pouquinho máis, probo a ver, subindo a perna. Probo, abdomen agarrado. Un pouquinho máis se podo. Subo. Podo sujetar a miña perna que me axude con esta rotación. Respiro. E volvo. Vale, cambio de lado. Agora vou cruzar a miña perna dereita sobre a esquerda. Así facendo esta rotación. O meu brazo dereito alarga hacia arriba, alarga en sentido contrario. Se vai ben, devo mirar a miña mirada hacia o lado dereito, onde poda. Veña, largo aí, todo. Se podo, subo un poquinho máis a perna. Respiro. Largo, todo largo, como que se quixera me empujaran por as dúas partes a vez a lados opostos. Vale, volvo, rodillas ao peito, masajeo lumbares, manteño as rodillas pegadas, vale, imos traballar un poquinho no noso abdomen, dende aquí, manteño as rodillas pegadas, vou despegar a cabeza e as escápulas, sujetar a miña nuca, cas mans, vale, esta postura me molesta, teño aquí un cojín para descansar a miña cabeza no cojín, ¿sí? Veña, concentro, me mantén o ombligo pois pegadiño a columna, inhalo, e exhalo, e a lumbar pegadiño ao chan, inhalo e exhalo, inhalo e exhalo, exhalo, o exhalar, veña, levo ben o ombligo hacia a columna, intento manter a zona lumbar pegada. Unha vez máis cada lado, inhalo e exhalo cando estiro, manteño aí agarrado, exhalo, relajo, balanceo de lado a lado, imos a subir a Navasana, postura do bote, agarro as rodillas, pego ben as pernas, imos arriba, veña, buscamos os isquións, crezco aí, crecemos, ombligo dentro, barriga dentro, se podo abrazo os meus muslos, se non, empezo dende aquí, poñendo, mira, case que vamos a empezar dende aquí, poñemos os pés no chan, intento traer os muslos pegadiños ao meu tronco, vale? Dende aquí, se isto é imposible, simplemente vou tanteando, estirando unha perna e outra, vale? Sempre apoiando no chan, se podemos, facémolo sen apoio, veña, crezco, sigo alargando a espalda todo o tempo, exhalo cando estiro a perna, se podo, subo un poquinho máis, crezco, ombros abaixo, espalda larga, veña, se podo, solto brazos, sigo crecendo, respiro, 5, se podo, estiro as pernas, 4, 3, 2, 1, e baixo, relajo, xunto as plantas dos pés, levo frente hacia os pés, redondeo a espalda, relajo cuello e hombros, subo redondo,
Desde esta mesma posición me inclino hacia atrás, separo un poquinho os dedos das mans hacia fora e empujo cas mans no chan para abrir o peito, ao mesmo tempo que intento levar as rodillas hacia fora, hacia os lados, como se quisiera pegar esta parte hacia o chan. ¿Sí? Podo intentar, probo presionando as plantas dos pés e levantando as plantas dos pés hacia arriba, ¿verdad? Ben aí, activo, noto que se apreto, empujo cas plantas dos pés hacia a parte externa. Si enseño as plantas dos pés como hacia arriba, hacia o teito. E a vez se podo empujo o chan, abro o peito, contraio atrás as escápulas e deixo a cabeza caer hacia atrás. Vale, se este exercicio non me vai ben, manteño, para o cuello, manteño aquí a mirada adiante. Abro ben o peito. Veña, veña, peso nos pés tamén. Veña, empujo aí un poquinho cos pés entre sí. E noto como se abre, como se estira aductores, como se abre a fronte da pelvis. Volvo despacio. Redondeo a cabeza. Levo a cabeza hacia os pés. Relajo. Subo redondo. Dende aquí, imos poñer boca arriba, imos rodar un pouco, imos masajear a espalda, pero ahora de diante a atrás. Igual, se isto é imposible, manteñome nesta posición. Se non podo despegar a pelvis do chan, quédome aquí facendo uns masajes lumbares ou intento, como poda, ir despegando a pelvis. Se podemos, nos imos balancear 3 veces, 2, para ir a Halasana 3, ¿verdad? Vale, volvo. Balanceo, 1, ombros longe das orellas hacia abaixo, 2, espalda redonda, 3, me quedo en Halasana, quedámonos aí. Veña, cuidado, que non hai presión no cuello. Se podo, levo os dedos hacia o chan. Se non podo, isto é moito para min, podo doblar as rodillas e quedarme aquí onde poda, sujetando a miña pelvis. ¿Sí? Se isto é imposible, me quedo no chan, abrazo as rodillas e espero a que terminamos con este ejercicio. ¿Sí? Se estamos aí, imos separar un pouco as pernas hacia os lados máis anchos que a nosa pelvis e imos intentar iscarnos as mans, agarrarnos os dedos gordos dos pés. Veña, manteño o ombligo atrás e arriba. Ve, quedo aí, non hai carga no cuello. O peso está na parte alta da espalda, ombros, parte atrás dos ombros. Respiro. Vale, podo ir soltando as mans, doblo rodillas e levo as rodillas hacia as orellas. Si, me podo agarrar aquí tamén. Veña, intento relajar aí o máximo posible. Respiro. Nesta posición tamén, se quero un pouco máis, podo entrelazar as mans, rodar un poquinho os tríceps hacia dentro e quedarme aquí. Vale, imos desfacer e estiro as pernas, poño as pernas outra vez paralelas entre si en liña ca miña pelvis e vou baixando despacio, vértebra a vértebra. Veña, se podo levar as mans hacia os pés e aquí vou. Veña, sinto, baixo despacio, non hai forza nos ombros. Veña, sinto aí as vértebras como baixan, de unha en unha. Vale, e estiro as pernas hacia diante. Vamos facer a postura do peixe. Pego ben as pernas, codos, aos lados, empujo cos meus codos no chan, separo a espalda do chan e levo a coronilla. Así hacia o chan. Abro ben o peito. Respiro aí. 5. Se non se ve, hai aquí este arqueamento. Sí, teño a pelvis, tope da cabeza. Sí, empujo un poquinho cos codos para manter o peito aberto. Vale, vou deslizando. Eso, rodillas o peito. Balanceo de lado a lado, masajeo lumbares. Vamos arriba, Navasana, postura do bote. Alargo, ombligo dentro.
brazos en frente, e quedo, 5, 4, 3, 2, 1, vale, estiro as pernas, arriba os brazos, inhalo, exhalo, estiro adiante. Alargo ben a espalda, ombligo arriba, hacia a columna e hacia arriba. Veña, teño espacio aí para seguir alargando a espalda. Miro adiante, subo elongando. Vale? E vamos poñer outra vez en calpedia. Sí? Dende esta posición, vou dar un paso co meu pé dereito hacia a miña man dereita, verdad? Vale. Agora teño a miña man esquerda que vou plantar aquí na parte interna do pé dereito. Sí? Empujo o chan, abro o peito hacia a parede de atrás. Estiro o brazo dereito. Miro hacia arriba, ombros abaixo, longe das orellas. Respiro 3, 2, 1. Volvo. E cambio. Perna esquerda ao pé esquerdo, man dereita na parte interna do pé. Empujo chan. Veña, creo espazo aquí entre os ombros. Abro o peito. Estiro outro brazo arriba, miro arriba. Ombligo dentro, respiro 3, 2, 1. E volvo. Muy bien. E nos imos sentar. Busco a postura cómoda. Usade, acostumbrados a estar cómodos sentados, usade cojins o que vos faga falta. Sí, cruzamos as pernas. Entrelazamos as mans e empujo diante. Alargo a espalda. Inhalo arriba. Baixo os ombros. Abaixo, longe das orellas. Miro un lado e outro. Eso, mira de frente. Poño as palmas da man na nuca, un poquinho hacia arriba, codos diante, espalda larga, síntome ben sentada nos isquións, a espalda non se dobla, só o cuello, porque vou deixando o peso das miñas mans na cabeza, sigo alongando a espalda. Non empujo a cabeza, simplemente poño o peso das mans. E abro. Moi ben, abro os codos hacia os lados, sujeto a miña cabeza, a nuca, e miro arriba. Manteño os codos ben hacia os lados. Respiro. Vale, baixo. Movilizo os ombros, círculos grandes. Hacia diante, atrás. Eso. Cambio. Eso. Estiro as pernas hacia diante. En a espalda larga, doblo a miña rodilla dereita. Agarro a miña man esquerda. Crezco arriba. Crezco desde a coronilla hacia o teito. ¿Sí? Inhalo aquí. Exhalo. Uso a miña man dereita para apoiarla hacia atrás. Exhalando. Inhalo a largo primeiro. Ao exhalar fago unha rotación hacia atrás. Pero sigo crecendo. Respiro 3. Traigo a rodilla hacia o centro do corpo que teño aquí agarrada. 2, 1. Vale. Cambiamos. Esquerda. Crezco. Man contraria. Esta man vais un poquinho hacia atrás, llevas dos dedos, crezco aí, creo espacio entre as vértebras, hombros hacia baixo, inhalo, exhalo, roto hacia atrás. E volvo. Moi ben. Vale, pois ímonos poñer boca arriba para a Savasana, si postura do cadáver. Imos tomar uns segundillos para relajar antes de terminar a nosa clase de hoxe co
Collemos unha almohada, abrigádevos, se necesitades, a mantilla encima, o ropilla abrigada, podedes poñer agora os calcetines. Veña, estiro as pernas e vai ben para a miña espalda, se non doblo as rodillas. Deixo os pés caer hacia os lados. Mans tamén, palmas das mans hacia arriba. Pecho os ollos. Conecto coa respiración. Ao inhalar levo aire, levo oxígeno a todo o corpo, a todos os músculos, a todas as células. Cando exhalo, solto calquera tensión, calquer esforzo. Deixo que se relajen as pernas, pelvis, pés. Exhalo, solto completamente o abdomen, deixo de agarrar, deixo de controlar. Ninguna cousa, solto. Solto aire, solto tensión. Solto brazos, mans, solto os ombros. Solto cabeza. Solto mandíbula, todos os músculos faciais. Solto. Sigo escoitando a respiración. E a sonar sinto co corpo, como que se vai fundindo hacia o chan, como que os músculos son absorbidos polo chan, pola gravedade. Non hai forza. Vou movendo moi despacio os pés, dedos dos pés e das mans. Poño as plantas dos pés no chan. Veña, sinto a miña zona lumbar, como descansa ahora no chan. Movo moi suavemente as rodillas dun lado ao outro. Quizás a cabeza tamén, como sinta. Movilizo moi suavemente o corpo, voume poñendo recostada do meu lado dereito e xa nos imos incorporando. Cruzo as pernas e busco a postura máis cómoda para min. Subo os brazos inhalando, miro arriba. Xunto as palmas das mans, trago as mans hacia o peito, hacia o esternón, dedos gordos do esternón. Namastê, moitas gracias. Aquí terminamos a nosa sesión de hoxe. Espero que vos sirva para aliviar esas molestias que solemos ter, esas cargas na nosa espalda. Bueno, aquí me despido, que teñades moi bo día e nada, vémonos pronto. Adiós.